Respecto ao 24 de xuño, festivo, bueno, pois nós cremos que os festivos, non? As festividades locais deben estar en consonancia coa demanda da xente, non? Pois é unha demanda popular, non? Da xente, de maioría da xente. Todos escoitamos, todos sabemos que os coruñeses prefiren descansar o 24 de xuño despois de que, bueno, 100.000 persoas estean nas fogueiras do 23 da noite antes que outros festivos locais, non? Non sei exactamente cal se podería cambiar, pero hai outro tipo de festivos na Coruña que non teñen tanto apoio popular, moitas veces pasan desapercibidos, e o 24 de xuño sí, que é unha demanda que temos na poboación coruñesa. E para nós vai incluído no programa, non? Ese é xa festivo.